Eu empecé, ui, non me acordo, empecé facendo historia da escritura, biología aplicada e historia da arte. Foi o primeiro curso. Agora estou facendo criminoloxía e comunicación. Antes traballaba nunha fábrica, era responsable de medio ambiente da fábrica, a depuradora, en fin, os residuos, todo eso. Para empezar, o motivo foi que eu iba acompañando a miña muller a misa a San Miguel dos Agros, unha igrexa que hai. Eu quedaba detrás, pegado á parede, e había un letreiro precioso con letra gótica que eu era incapaz de ler. Entón, alguén me dixo que había na universidade un curso de Historia da Escritura. Aí empecé. Eu teño tres alternativas. Unha, quedarme con miña muller vendo esas cousas de chorar que hai na tele polas tardes, ir ao bar que teño ao lado da casa para xugar a partida, ou vir aquí e oír cousas interesantes que me podan decir. É dicir, eu veño ao cuarto ciclo porque o dominó non me gusta e as cousas de chorar, esas de tele, tampouco. É máis dado. Teño curiosidade, é un meu vicio. Eu entrei en cuarto ciclo, como vos dixen, por a historia da escritura. E entón, o primeiro día de clase, o profe que tiñamos, de cuyo nome non quero acordarme, botounos unha bronca tremenda porque decía que non quería que os rodáramos pola calle, nin quería que faláramos na clase, nin nada. É dicir, eu levantei e me dixen, señor, eu xa non teño 16 anos para que usted me diga as normas de educación que teño que ir hasta máis ver. E fumos. Pois empecei, tiñamos 6 asignaturas para elegir 4 como mínimo para sacar o curso completo. Eu ainda estaba traballando e matriculeime porque me jubilaba en febreiro, 28 de febreiro, e son bastante activa. Entonces, despois de estar sempre traballando e cun horario, se eu teño que facer algo que eu non son de estar na casa sentada sempre. Entonces, elixen 4 asignaturas, 2 no primeiro cuatrimestre e 2 no segundo. A min gustanme moito as ciencias, ou sea, matemáticas, física e química, eu fixen o bachiller por ciencias. Entonces, elixen algo que non me gustaba e que conocía menos, elixen Geografía de Galicia e Historia de Galicia no primeiro cuatrimestre. Eso foi no primeiro curso. Estaba traballando o primeiro cuatrimestre. Entón, salía da clase e había veces que comía de bocadillo, porque senón non me daba tempo de ir comer a casa e empezar as clases, que empezaban unhas ás 4 e outras ás 4:30. Bueno, eu sabía por unha amiga miña en Coruña. E eu pensei, bueno, pois unha vez que me jubilen, no tren a Coruña media hora estou. Media hora para ir e media hora para vir. Pero claro, xa perdía un curso, xa tiña que estar. E despois entereime que había en Santiago tamén. Empecé a mirar e, bueno, esa aproveitei para matricularme antes de jubilarme. Levo 2 anos xa con materias complementarias que eu non fixera. Porque aunque tiñamos 4, eu elegín 2 e 2. Dixen, despois de que acabe os 4 cursos, pois elijo as que deixei. Entón, agora vou elegindo as que máis me interesan según o programa que hai e despois, cada vez, as que menos me interesan. E que eu non entendo moi ben esa xente que dice que se aburre despois de jubilarse. Para min, eso non cabe no meu vocabulario, o de aburrirme. Sempre podes encontrar algo que facer. Seña no cuarto ciclo ou seña infinidade de actividades que hai en todos os centros socioculturales. Sobre todo, aunque señan pueblos pequenos, sempre hai algo que facer, sempre que tiñas a voluntad. Eu sei o cuarto ano que estou aquí estudiando no cuarto ciclo. Eu estou facendo criminoloxía, algunha materia que xa acabamos no primeiro cuatrimestre, xa temos rematado, como era a historia da arte. Neso estamos. Tiña 52 anos, casi sustiño dentro do... Bueno, a partir de 50, sí, parece que é máis adiante, pero bueno, se é ese límite, eu coñín e aproveiteino porque vin que era unha cousa interesante e me gustou moito. Cine, entereime aquí na universidade, porque eu traballo aquí tamén, entonces como me entero un poquinho máis cousas que a xente, pois decidín apuntarme e hasta o momento é unha experiencia totalmente satisfactoria.
recomendable para todo el mundo, para adquirir coñecementos que non tuvemos cando éramos pois máis xóvenes, non tiñamos tempo, independentemente de eso, pois conoces a compañeros que dá gusto falar con eles, xente moi interesante. É dicir, son diversas materias, hai 4 obrigatorias cada ano, e despois temos unhas complementarias das cales se pode coller calqueira. E despois, unha vez rematado tamén o ciclo completo, é dicir, os 4 ou 5 anos, pois quedan aí outras complementarias que a xente pode seguir continuando, como os compañeros que me precederon, que todavía continúan, porque teñen moitas materias que non fixeron, e poden seguir estando aquí e seguir aprendendo máis cousas. Somos polo menos 20, hai outras clases que somos 12, 15, e chegamos, non sei, a unha clase complementaria que me acordo, por exemplo, a de heráldica e tal, éramos 50 e 60, todos xente do cuarto ciclo, estudiantes do cuarto ciclo. A miña familia, eu teño un fillo que está estudiando na universidade, como se eu, non como se fora compañero dele, sino que me ve como se fora, pero bueno, que está orgulloso de que faga isto.